buena esta música, joder. Yeah, I'm up at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to De Niro. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pull me back to that McDonald's. Ahí estamos, empezando YouTube de maravilla y en Facebook. Xogando a, claro que sí. Xogando a, xogo, eh? Give me high five, nigga. I be spiked out. I can trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely Vos nunca fostes a radio, verdad? Eu cando baixo a música é para que faledes, Claro. Claro. Oh yeah, efectivamente. Din por aí que estamos dentro. Pois, benvidos e benvidas un xoves máis, unha medianoite máis a os últimos de Filipinas. Sei que estamos dentro xa, estamos no aire, estamos no puto aire. Estamos máis ben no aire que dentro. Non hai unha semana que empecemos a suar. Ni de forma natural. E que empecemos ben, pero bueno, pero logo vais mellorando. E logo acabamos de puta madre. Acabamos de hostia, porque isto non é como que sei, tío, o sea, ti bicho que Fernando Alonso empezara ben unha carreira, no, pues va a ser bebé, depois iba derrapando nas curvas e acababa ben. Acaba ben, pois nada, aquí estamos un xoves máis e temos os 4 de Filipinas, ou os 6, ou como que irades velo, porque tamén temos aquí, por exemplo, a Osvaldo Digón. Benvido. ¿Qué pasa, Pedriño? Qué grande, por Dios, sí señor, aquí estamos. Imos ver como vai toda esta noite, sea de contidos extraordinarios, semana de recopilación de datos, investigacións, entrevistas con todo mundo que consideramos interesante para poder estar esta noite cos últimos de Filipinas contando todo iso, así que un forte aplauso tamén recibido en directo polas redes sociais a Federico Pérez. Hola, que pasa, chavales? Que tal? Como estades? Ben? Moi ben. Estupendamente. E temos por aí. Vexemos de puta madre. Temos tamén, como non, o ínclito, o único, o maravilloso, o mellor pinchadiscos que hai despois de Paquirrín, o gran Marcos Pereiro. Unha forte aplauso para él. Aí está. Aquí estamos, o sea, o mellor pinchadisco que quiso subir o volumen e dolle pa diante a canción, o sea, de puta madre. El DJ disléxito, collín a barra de mover a canción pa diante e pasa nada, que non se notou. Nada, estamos ben, estamos disléxico. E tamén temos nos controles técnicos, nos mandos técnicos, o gran Moncho e o gran Ángel Fernández, sí señor. Correcto, sí señor, que grande. Temos tamén aí a Pedro Brandariz de primeiro, aí está esta noite tamén con nos. Ven de rodar en... ¿Ves de rodar? ¿Dónde ves? ¿Dónde ves, tío? De rodar y rodar. Ahora veño de cenar básicamente. Pero sí, estivemos rodando... É moi boa hora para cenar, Sí, moi boa hora. Xa case é desayuno. Sí. Pero eu son de cear tarde e moito. Así me vai. Non, xa dixo o médico, 5 comidas ao día. Que pasa? Que hai xente que as pon as 5 entre as 9 da noite e as 12. Entón, claro, mete as 5 aí. Claro. Estou volvendo por YouTube, tío. Isto é unha tecnología extraordinaria, macho. Bueno, estamos ben. Sí, pero foi fai un anaco, pero moi ben. No puxen aquí para ver o chat. Que tal se ve? Así, ves? Aí está. Vese ben. Para toda a xente que nos prefira ver en YouTube, pois moito mellor, Moito mellor, poñan aí e así. Ganamos máis en calidade de imaxe, vaya, non é outra cousa.
Bueno, pues entonces, ¿qué? ¿Cómo vos foi a Bueno, semana, tío? Guai, Vai, non? tío, estive de verdad, home, traballando, prácticamente, pero investigando sobre todo, tío, Investigando. porque deixáchesme loquísimo, tío, outro día co tema de E do que falamos, tío, do captcha. non me parou toda a semana de chegar o móvil, chocolate Nestlé. Chocolates Nestlé para arriba, chocolates Nestlé para baixo. non Unha sei se puta pasada, sucedeu, non tío. sei se sucedeu ou non, pero bueno, queres que Non, abramos non, sección? Eso vai despois, pero non, eso vai despois, claro, Ujú. pero por eso que entón non sei, Pedro, se paréceche que comece un pouco con ese veña, rollo, pois sí, sabes, sí, sí, pa de diante. conspiración, porque o mellor a xente pensa joder, que Pero vivimos unha nunha pregunta, unha pregunta, Osvaldo, espera un segundo. sí, Estás, abrindo o sea, a miña unha sección sección, sí, conspiración, non? sí, sí, podía ser, non? Como outro día quedeme loquísimo con eso. E entón, claro, atas cabos, non? E ves que, por exemplo, esta semana apareceu un cocodrilo nun río de Valladolid, Ujú, joder. ujú, ujú. E entón, claro, do Nilo, joder. Pero Entón do queda... Nilo ou de Valladolid? Non, o cocodrilo era do Nilo, tío. Quen Aí lle, está, mira, saliu, quen, saliu quen lle, Simón, quen lle saliu preguntou? Simón dicindo será uno ou dos. Carallo, son uns cuantos, panza arriba. Pero por que se sabe que era do Nilo? Porque, pois mira, preguntaron, pon a foto, podes poñer a foto, Moncho, por favor, a foto do cocodrilo, porque estaba en Valladolid, o cocodrilo